aparición fai máis de 13.700 millóns de anos ca explosión do Big Bang. A evolución que sufriu a naturaleza xunto ca tecnoloxía foi moi grande transcurrido todo este tempo. A aparición da tecnoloxía actualmente está prácticamente reemplazando os seres humanos, xunto coas máquinas ou inclusive os cibos, etc. Os cibos, o nome que recibe científicamente esta máquina é que fai a función dun home, basicamente. É limitada, mentres que a dunha máquina como pode ser un cibor que realiza a función dun ser humano é prácticamente ilimitada, xa que esa máquina pode ser reparar. Do punto de vista biolóxico ou científico, a sociedade foi evolucionando co paso do tempo gracias ás novas tecnoloxías. Como din os científicos, os cibors mellorarán a nosa calidade de vida e aparecerán aproximadamente nos 50 anos. Antigamente, a calidade de vida era moi mala, xa que agora hai máis recursos para recurrir á tecnoloxía e mellorar a nosa calidade de vida. Científicos son, digamos que están conformes co dito anteriormente, co que a evolución é algo bo e que é bo que os cibos nos sustituyan nun futuro. Hai científicos e filósofos que afirman e din que o ser humano é simplemente irreemplazable, xa que un cibo quizás non teña as mesmas capacidades cerebrales ou de pensamentos que pode ter un simple ser humano. Anteriormente, unos 13.700 millóns de anos. Desde a aparición do primeiro home, Cuidado co pai! a aparición fai biolóxica excepción hai alrededor máis de 13.000 Sociedade. Joder!